dicíamos onte, o dicemos esa mañá a todos os medios, os compañeiros igual na asamblea de ayer, que a palabra era prudencia. Sabemos perfectamente con quen estamos a negociar, sabemos perfectamente como obra, e dai que sempre insistimos en esa palabra de prudencia. Indignación. Indignación é o que sinta a plantilla do Urbaser tras unhas negociacións no día de ayer e de hoxe, onde a empresa unha vez máis bloquea intencionadamente as negociacións dende o momento que se saca do global do contexto da negociación os despidos e as sancións, que o intento que ten a empresa é que prosigan e falar só dunha parte e deixar esos despidos e esas sancións para máis longo, o cual quer dicir, evidentemente, que non renuncia a esos despidos e esas sancións. É evidente que o Concello de Lugo manda un mensaxe o luns onde exixe que as partes se senten a negociar. Pola nosa banda nunca tuvemos problema en negociar, nunca, sempre nos sentamos. De feito recibimos 2 plantós, máis outro que se levantou a empresa, máis desta volta volvimos a estar onde nos correspondía, na mesa de negociación. Pero seguimos a dicir o mismo, non se pode negociar con alguén que só busca bloquear e instar a guerra. Eso é o que está pasando en este conflito. De nada serviu o mensaxe do alcalde, un alcalde que esta empresa, dende logo, o está deixando como ese alcalde que non ten poder en ningún caso para nada, posto que ese mensaxe que deu o alcalde de Lugo se traduciu en esta negociación que unha vez máis é con un mediador que no día de onte desbloquea a negociación con unha proposta que vai a 4 anos, por certo, non a 3 como se está dicindo ahora nos digitales, vai a 4 anos, donde esta asamblea aprobou, donde é un movimento significativo en todas as condicións por parte da parte social, e como, unha vez máis, no día de hoxe, despois de que ayer a sensación que nos levamos toda a parte social era unha distinta, hoxe volvemos ao que xa levamos 31 días de folga, percibindo que a empresa o único que quere é bloquear e seguir con esta guerra e con esta folga. Evidentemente, unha vez que non se fala nin de despidos nin de sancións, de retiralos, evidentemente a empresa o que está é obrigando a bloquear esta negociación e esta folga. Teño que dicir que indignante xa era antes polos ataques que recibiu a nosa compañeira que representa a CIGA, Carmen Antas, que quedou claro que mentía a empresa, quedou moi claro, vale? Porque a nosa compañeira o único que fixo foi trasladar o que era de consenso de todo o comité de folga no seu momento, e como xa non va de eso, hoxe se saca en un digital hemos constatado los continuos bandazos de los líderes del comité de empresa, cada uno con un discurso distinto, con lo que resulta imposible llegar a acuerdos. Repetimos, e si cabe con máis forza, que no comité de folga hai un portavoz consensuado en todo momento e por suposto habilitado en todo momento por todo o comité de folga, se chame a compañera Carmen Antas, se chame o compañero Ernesto ou este que lles fala. E iso queremos deixar claro. Tamén queremos deixar claro que os puntos de risco sanitario que se están a levar a cabo e recollendo a cabo na cidade de Lugo os está facendo esta parte cos seus compañeiros que todos os días en 3 turnos salen a recoller esos puntos de risco sanitario. Non é así o que a empresa di que todo o material está a nosa disposición. Non pode estar a nosa disposición todo o material porque desde fai 15 días, máis menos, os camións de carga lateral que cargan os contenedores que hai na cidade de Lugo non están nin tan siquiera na cidade de Lugo nin na provincia. Polo tanto, é algo
que non temos nós para traballar e salimos cos camións de carga traseira a recoller os contenedores que poden recoller esos camións, que son poucos, e os alrededores dos contenedores que deberían de cargar os camións de carga lateral. Eso terán que pedir explicacións ou porque non están aquí e porque os servicios que estamos prestando non teñen esos camións para prestar ese adecuado servicio dos puntos de risco sanitario decretados pola Consellería de Sanidade. Unha vez máis, en esta asamblea que hoxe tuvemos e agora en esta roda de prensa, constátase, eso sí que o constatamos esta parte social, que esta plantilla está unida e con forza. E iso é o importante, unida e con forza. E que por moitos mensaxes que se empeña a empresa en dicir ou en mandar, non vai a resultar que esta plantilla se rompa. Esta plantilla sigue unida e con forza. Gracias.